adianto respecto ás datas previstas inicialmente. O Comité Clínico, que fixo reunión onte mesmo, considerou se anuncian as datas de posta e disposición das vacinas e, por tanto, estes grandes dependentes, que serán os primeiros en recibir as vacinas. Tamén o CECESPO existe un importante dispositivo, en primeiro lugar, en que ser personal de enfermería con experiencia acreditada en vacunación. Despois de todos estes meses loitando contra a pandemia e vendo que se acercan as datas onde vai ser posible disponer xa das primeiras dosis de vacina, o que fixo a Xunta de Galicia é volver a anticiparse e telo todo preparado para que, en canto se dispoñan desas dosis, poder empezar as vacinacións de xeito inmediato. Por tanto, ao longo destes últimos días, coñecimos que se producían adiantos respecto ás datas previstas inicialmente para as reunións da Axencia Galega de Medicamentos. Acabamos de coñecer, ademais, que se anuncian xa datas de posta a disposición desas vacinas e, polo tanto, este plan o que nos permite que inmediatamente, en canto nos cheguen esas dosis, poder empezar a vacinar en Galicia baixo a coordinación da Xunta da Administración Autonómica. Saben que a primeira das dosis das vacinas que chegarán son as de Pfizer-BioNTech, que foi xa avaliada con ensaios clínicos, 44.000 persoas, e que a eficacia constatada, según os datos que nos chegan, é do 95%. E, por tanto, estas primeiras dosis das vacunas de Pfizer, unha vez que sexan aprobadas pola Axencia Europea do Medicamento, postas a disposición, según os datos que se nos suministran, vai permitir vacinar en Galicia a 40.000 cidadáns. Recordo que estas vacunas exixen 2 doses para ser efectivas por paciente. Sen dúbida, son menos das que quixéramos, menos das que esperamos que cheguen, e, por tanto, agardamos que inmediatamente, despois destas 40.000 primeiras doses, nos sexan suministradas dende o Goberno máis doses para poder seguir facendo vacinacións de acordo con este plan hoxe aprobado. Por onde vai empezar a vacinación? Pois polos colectivos que o Comité Clínico, o Subcomité Clínico, que fixo reunión onte mesmo, considerou prioritarios e, polo tanto, serán vacinados en primeiro lugar. Quenes son? Pois os alrededor dos 22.000 usuarios das residencias de maiores e da atención a grandes dependentes, esos serán os primeiros en recibir as vacinas, tamén os 17.000 traballadores destes centros sociosanitarios que atenden estes 22.000 usuarios, e tamén 3.000 traballadores da sanidade que están traballando e loitando en primeira liña contra a COVID e, polo tanto, tamén son considerados prioritarios a hora de recibir estas primeiras 40.000 dosis. Para poder poñer en marcha todo este dispositivo, este plan de vacinación, estas 40.000 e as que veñan posteriormente, pois, como poden imaginar, isto exixe un importante dispositivo. En primeiro lugar, un dispositivo logístico que ten que garantir que as doses van a chegar primeiro estarán en condicións axeitadas de almacenamento, despois serán transportadas axeitadamente, cos condicionantes a máis de temperaturas xa coñecidos, a súa trazabilidade, en definitiva, toda a seguridade para que estas doses de vacina sexan efectivas. Non hai a día de hoxe ninguna comunidade autónoma que, polo menos nas características cos que a Xunta de Galicia quere plantexalo, teña un seguro con estas coberturas e as condicións nos que se vai desenvolver. Imos destinar 1,2 millóns de euros, será unha licitación, xa lles digo, se arranca o expediente de contratación, e, polo tanto, isto rematará con unha licitación, unha adxudicación a unha compañía que se encargará dos servicios prestacionais que se deriven da concertación deste seguro. Que servicios van a ser? Pois queremos cubrir todos os custos médicos, custos cirúrxicos, custos farmacéuticos ou de hospitalización de calquera persoa que, en calidade de turista, estivera en Galicia e resultara infectado por coronavirus. Non só estos gastos que acabo de referir, especificamente médicos ou farmacéuticos, hospitalización, sino tamén se tivera que esta persoa non ser hospitalizada nin ter unha intervención nun hospital, pero sí que ter que guardar unha cuarentena por prescripción médica, pois tamén os gastos desa cuarentena, aínda sen ser positivo, se hai unha prescripción que lle diga a esa persona, a ese turista que ten que guardar cuarentena, serían cubertos por este seguro, os del e os dos contactos estreitos que tamén por prescripción médica tuveran que guardar esta cuarentena, sendo tamén turistas como a persoa que o resulte infectada ou teña que guardar esa cuarentena. Queremos, ademais, dar as maiores facilidades para a súa aplicación. Non é preciso solicitalo cando un chega
en calidad de turista a Galicia, sí que, lóxicamente, si resultara contaxiado ou tivera que guardar unha cuarentena, os supostos que antes refería, sí que tería que activarlo nese caso, poñeremos un teléfono a disposición en galego, castelán e inglés para que se poda reportar a sanidade. Isto, lóxicamente, haberá que facelo ou se vai facer en coordinación coa Consellería de Sanidade e, a partir de aí, que se active toda a cobertura deste seguro coronavirus, que, insisto, é un seguro de balde para os usuarios e para todos os viaxeiros que, en calidade de turista, veñen a Galicia, por lo tanto, se alosen en algún dos establecementos reglados das diferentes categorías que existen en Galicia, cubriría todos os custos aos que antes me referín e estaría vixente dende o inicio do período, falaba de finais do primeiro trimestre do ano que ven, ata finais do primeiro trimestre do ano 22.